Dende o BNG en Breas Abertas temos claro que en Moaña vivimos o deporte con paixón e que non só temos grandes deportistas e clubes, senón que ademais contamos cunha variada oferta deportiva. Nós queremos contribuir a que o deporte siga medrando no noso concello, que se poida practicar en todas as idades e en igualdade de condicións para todas e todos. Algunhas das medidas que implantaremos son a creación dunha fundación deportiva municipal, co obxectivo de mellorar as posibilidades de financiamento dos clubes. Tamén poremos a disposición destes un coordinador deportivo ou coordinadora deportiva municipal que se encargue de organizar os horarios de uso das instalacións e de axudalos nos trámites burocráticos, entre outras funcións. É moi importante manter en perfectas condicións as instalacións deportivas existentes e realizar melloras como a reforma do pabillón de Domaio, as pistas de tenis de Meira, rematar a área deportiva e de Lecer do Casal. En definitiva, queremos ter un concello á altura dos seus e das súas deportistas.